de constitucións, falamos de textos constitucionais, de leis fundamentais, e é moi interesante tentar de definir que é unha constitución, en que consiste unha constitución, cando nacen as constitucións, que é aquilo que as define, que é aquilo que as caracteriza. As constitucións son produtos modernos. As primeiras constitucións nacen a finais do século XVIII e, por tanto, son produtos esencialmente modernos. É verdade que se fala en ocasións da Constitución de Roma ou da Constitución de Grecia, pero o concepto de constitución no sentido moderno do término constitución aparece a finales do século XVIII. Aparece en Estados Unidos, ademais, en un sitio concreto, tras a Revolución Americana, despois da declaración de independencia dos Estados Unidos no ano 1776. Hai, como é sabido, unha guerra de independencia frente á metrópole británica e, despois da victoria dos norteamericanos, das colonias que se declaran independentes, se reúne en Filadelfia, na cidade de Filadelfia, que é entonces unha cidade relativamente pequena, unha convención constituinte que vai a elaborar o primeiro texto constitucional dos Estados Unidos, 1787. Ese texto, en sentido estricto, non é o primeiro, porque xa os estados que se unifican en Estados Unidos tiñan elaborado, moitos deles, non todos, pero a maior parte deles, os seus propios textos constitucionais. Pero, en todo caso, cando falamos de Constitución, solemos referirnos como a primeira Constitución da historia, a Constitución aprobada na Convención de Filadelfia no ano 1787. Si cruzamos o Atlántico, moi pouco tempo despois, 2 anos despois, produces en Francia a Revolución Francesa, 1789, e moi pouco tempo despois de aprobada, de triunfada do triunfo da Revolución Francesa, aprobase en Europa o primeiro texto constitucional en sentido estricto, que é a Constitución Francesa de 1791. Mais tarde, as constitucións do período revolucionario, 1793, 1795, en España, moi pronto, a de 1812, un pouco despois en Portugal, a de 1822. Por tanto, como se pode observar facilmente, nun período relativamente corto de 30 anos, apróbanse algúns dos textos constitucionais máis importantes dos dous lados do Atlántico, a Constitución de Estados Unidos, as primeiras constitucións europeas. Que é o que define a todos esos textos que teñen en común? Teñen, por suposto, notables diferencias, pero que é o que todos eles teñen en común? O que todos eles teñen en común é o feito de que as constitucións regulan basicamente dúas cousas. Regulan a separación dos poderes e regulan os dereitos. De feito, a Declaración Francesa de Dereitos do Home e do Cidadán de 1789 contiña un artigo, o artigo 16, no que se determinaba, no que se proclamaba que ali onde non están separados os poderes nin recoñecidos os dereitos, non hai Constitución. Por tanto, dende o seu orixe, dende o momento do seu nacemento, a Constitución aparece vinculada aos dereitos, ao recoñecemento dos dereitos e á separación dos poderes. Por que? Non é casual que os dous elementos que definen o texto constitucional nas súas orixes señan xustamente os dereitos e a separación de poderes, porque esos elementos se formulan polémicamente frente á monarquía absoluta. Que caracterizaba a monarquía absoluta? Que non había dereitos, había privilexios, pero non había dereitos, e non había separación de poderes, senón concentración de poderes. Cando os liberais, señan os liberais norteamericanos do outro lado do Atlántico, señan os liberais europeos deste noso lado do Atlántico, aproban constitucións, o que queren é crear un mundo novo, queren crear un novo tipo de réxime político frente á monarquía absoluta, e ese mundo novo e ese novo tipo de réxime político se define polos dereitos e pola separación dos poderes. Os poderes teñen que estar divididos, ten que haber un poder legislativo, un poder executivo e un poder judicial, un poder de legislar, un poder de gobernar e un poder de xulgar. Xa Montesquieu tiña afirmado ese principio de separación de poderes no seu famoso libro O espírito das leixes, e, por outra banda, os dereitos e liberdades, é dicir, a afirmación de espacios de autonomía para os particulares, o dereito a falar, o dereito a imprimir ideas, a liberdade religiosa, o dereito a moverse libremente polo país, o dereito a entrar e sair, que non existían no antigo réxime, onde o sistema era un sistema de privilexios, onde a posición dos cidadáns tiña que ver ca súa posición na cadea estamental. Os nobles tiñan unha posición, os burgueses tiñan outra posición, os clérigos tiñan outra posición, mentras que no Estado Constitucional se afirma o principio de igualdade. E a igualdade de todos ante a lei, que é un cambio revolucionario absolutamente extraordinario.
Por tanto, repito, a idea de Constitución está vinculada á idea da separación de poderes e á idea do reconhecimento dos dereitos. En realidade, o trasfondo da idea de Constitución é a idea da limitación do poder. O poder ten que limitarse frente á limitación do poder da monarquía absoluta. Isto é o que vai a cambiar co nacemento da Constitución. O recoñecemento de que os poderes do Estado non o poden facer todo, de que están limitados, de que hai ámbitos de autonomía dos particulares, esferas de autonomía dos particulares que non se poden invadir, non se pode entrar na súa casa sin orde xudicial, non se pode impedir o movimento das persoas, non se pode abrir as cartas ou a correspondencia sin orde xudicial, é dicir, todo ese conxunto de dereitos que van a definir o mundo constitucional, o mundo liberal. Dígolle moitas veces aos meus estudantes, aos meus alumnos, que a idea de Constitución cambia o mundo. Por qué? Pois porque é algo que merece a pena ser suliñado, como unha idea de Constitución que nace a finales do século XVIII, como a idea de separación de poderes que nace a finales do século XVIII e como a idea dos dereitos que nace a finales do século XVIII son as ideas que están hoxe, 2 séculos e medio despois, plenamente vixentes. O que define os regímenes políticos nos que hoxe vivimos é que os poderes están separados e que os dereitos e as liberdades están recoñecidas. Por tanto, a potencia, a capacidade de influencia histórica do movimento constitucional que 2 séculos e medio despois do seu nacemento sigue absolutamente vivo, sigue absolutamente fresco, porque a gran parte, a maior parte das ideas fundamentais nas que se baseou no seu momento siguen sendo ideas que están hoxe vixentes.